Seguimos en tempo de tertulia, pouco máis de 20 minutos para falar de varias cuestións que paga a pena comentar hoxe con Ana Peón, con Xavier Carro e con Alba Nogueira. A primeira situación na que está o Partido Socialista logo da conferencia política da fin de semana. Din, dende a dirección do partido, que saen reforzados, que teñen un proxecto sólido, definido. No PPO as acusan de radicalizarse, din que non é o que necesita España, e falando de nomes, porque non sabemos aínda cando serán as primarias, pero as quinielas seguen aí, pois os de sempre, non? Pachi López, Madina, García Paje, Carme Chacón, súmase e con moita forza de Susana Díaz, non? Din José Bono e Belloc que é agora mesmo a principal referencia do socialismo. Non sei se Xavier Carro concorda con esa valoración ou non sei como vesti. En todo caso, unha valoración de como foi esa conferencia política, de se cumpriron as expectativas, de como queda Rubalcaba e de que pasa con Susana Díaz. Son moitas cousas. A ver, pois titulares. Non se pode contestar a todos con unha frase. Bueno, en primeiro lugar, eu creo que a conferencia foi unha... Eu quedei moi contento, personalmente, quedei moi contento da conferencia. Creo que houve un debate moi aberto, moi sincero, que houve unha reconciliación entre as bases do partido e a dirección do partido, non? Porque había, eu creo que unha distancia ideolóxica e programática bastante aguda, e creo que se resolveu, non? Que efectivamente o PSOE deu un xiro á esquerda claramente, e se o Partido Popular nos acusa de radicalizarnos, eu asumo e acepto esa palabra, porque a palabra radical é atacar a raíz dos problemas, non? E é xustamente o que necesitamos, non? Non quedarnos nas formas ou nas cousas que convén facer en función de non sei que intereses electorais, sino que o que convén facer é atacar de raíz os graves problemas que ten o país, non? E que é o que non se está facendo neste momento, e, polo tanto, me parece que en ese sentido a conferencia foi moi positiva, non? Rubalcaba. En canto a Susana Díaz, primeiro, bueno, que me preguntache antes, Susana foi compañeira miña na legislatura de 2004-2008 e é unha rapaza entrañable, brillante, unha brillante parlamentaria, e eu creo que sí, que ten moito futuro, pero tamén teño a impresión, e é unha impresión personal, non? Teño a impresión personal de que ela non dará un salto ao Estado sin pasar antes polas urnas en Andalucía. Me parece que en eso tamén ten a característica de ser unha rapaza prudente, e creo que unha vez que o cambio foi a media legislatura, pois parece que o lóxico é que sea candidata en Andalucía, polo menos unha vez, non? Despois non sei o que dirá o futuro, xa se verá que queda moito por andar, non? A ver, é o último. E despois, pois, todos os outros que nombrache do banquillo, pois o que si indican é que hai un banquillo amplio e solvente no partido para afrontar o futuro, e creo que Rubalcaba tamén xogou un papel moi positivo en esta conferencia, non? Porque eu creo que efectivamente, por decirlo de alguma maneira, pois está sendo o conductor deste proceso de renovación e cambio no Partido Socialista, pero ao mesmo tempo na conferencia os protagonistas realmente do debate, das propostas e tal foron outros, non? Eu creo que soupo pois tamén marcar aí un segundo plano, xa vamos coa propia estrutura de intervencións, etc. Creo que foi en ese sentido pois positivo, non? Bueno, para empezar non está mal. Se o PSOE dá un xiro á esquerda, supoño que Alba Nogueira estará contenta, non? Imagino. Ou ti non o ves? O mellor é ocupamos o espacio. Non, en absoluto. Eu de verdad que... Faz outra lectura, non me digas. Eu poño entre paréntesis o xiro á esquerda. É dicir, eu creo que desde o tempo de Zapatero, e parece que volvemos ás andadas, o PSOE pensa que facer tres xestos progres, entre comillas, e falar do concordato e de cousas accesorias e da monarquía, e así dar un xiro á esquerda. E eu creo que o PSOE aínda ten moito que clarificar e, sobre todo, moitas peaxes que deixar de pagar. Eu creo que o PSOE desde hai tempo está prendido e, sobre todo, digamos, xente da cúpula do PSOE e antigos dirixentes do PSOE que siguen tendo moito peso aos grandes intereses económicos deste país, a banca, a Botín, as eléctricas, etc. E eu creo que non é posible un xiro á esquerda
mentras non se desfagan do control dos grandes poderes empresariais que son neste momento os que nos están chuchando o sangue. É dicir, que a burbulla financeira e a burbulla eléctrica son as que están conducindo ao abismo a sociedade. Todas as decisións tomadas polo goberno Rajoy que siguen afondando na crisis teñen moito que ver con iso, pero eu creo que o PSOE tamén ten moito que ver con esas políticas. E, de feito, no plano europeo, o PSOE non se distanciou de estar auditado da Troika. É dicir, que aí o PP e o PSOE van da man, a modificación da Constitución se fixo en tempo de Zapatero coa connivencia do PP, e eu creo que o PSOE, mentras non faga unha revisión diso e mentras non se desprenda diso, non ten volta á esquerda por máis xestos, e a min o do concordato, sinceramente, me parece unha cousa anecdótica. E despois na cuestión territorial, breve? Sí, na cuestión territorial eu creo que o PSOE tamén ten que facer unha profunda reflexión e non basta con decir que eres federal, eu quero decir que tens que decir a xente cara que significa ser federal e cando vas, cara onde vas. E, por exemplo, unha das propostas que é a de recentralizar o control de certos impostos, pois non vai na liña do federalismo, sino todo o contrario. Entón, bueno, eu creo que ten aínda moito exercicio de reflexión que facer, aínda que o xogo de marketing este fin de semana lles funcionara. A ver, lectura ben distinta. A ver, a de Ana. Decía Elena Valenciano, antes do... Cítala moito, tía Elena Valenciano, Pois decía que iba a salir un PSOE máis rojo. Eu non sei se saliu un PSOE máis rojo, pero o que sí penso é que Rubalcaba tiña que salir colorado deste congreso, porque salvo Óscar López non hai absolutamente ninguén no seu partido que crea no seu liderato. 2 días antes houve unha reunión de varóns para decir non vamos a tocar o tema de liderado de Rubalcaba, pero que está claro é que neste momento el mantense aí en contra da opinión da maioría do partido. E coincido en parte co que di Alba, que dos temas que se trataron, pois unha conferencia deste tipo debería falar de modelo económico, de modelo de Estado, e ao final pois salen 3 pinceladas rancias, que o concordato ca Santa Sede, despois o de baixar os soldos banqueiros, que a mí sorprendeme moito que agora diga isto cando tivo que chegar o PP, que foi o que tomou as medidas para baixar os soldos banqueiros, porque o último que fixo o PSOE foi indultar o número 2 de Botín. E se quedan nestas anécdotas, pero que é o mensaxe aos cidadáns? Que modelo ten para o país? Pois creo que non saliu absolutamente ningún. En canto o de o xiro á esquerda, que eu penso que estratégicamente é un error, porque creo que as eleccións se gañan no centro. Hai moitos dirixentes do PSOE, por exemplo, Bono, na liña de Bono, que di que gananse no centro, non tenendo a esquerda. E ademais porque o espacio da esquerda está xa ocupado, Cayo Lara pois mosqueouse moito e saiu dicindo como que quere ser esquerda si cando está no goberno fai todo o contrario do que di agora, non? É dicir, Cayo Lara non ten ninguna credibilidade o Partido Socialista neste xiro. Co cal rematou a conferencia, as cousas siguen igual que antes, o PSC pois estuvo calado ali aplaudindo, pero ao día seguinte lembrou que están a favor do dereito a decidir. E no partido sigue habendo unha ruptura interna. O día seguinte do Congreso, pois o que decía, o sector de Bono saiu dicindo que prefere entenderse co Partido Popular que con Izquierda Unida. Temos despois o sector do PSC que está polo dereito a decidir despois de falarse na conferencia do dereito a decidir. Entón, ao final, cal é o mensaxe, cal é a alternativa, cal é o proxecto para o país? Pois eu penso que non saiu ningún, o que foi eso, unha salida hacia adiante de Rubalcaba de decir vou intentar manterme os meses que poda, porque parece que ao final... Teño que contestar as dúas. Sí, pero unha cosa, parece que ao final... Pero con titulares, O único que houbo foi unha estrategia de Rubalcaba para decir como gaño tempo para que as primarias sexan despois das eleccións europeas. Ese é o resumen da historia. Xa entendo perfectamente... Contesten titulares, a ver.
xa entendo perfectamente que o Partido Popular todo isto de falar de propostas políticas non lle importa nada. Falei de Cayo Lara, de Bono, dixen declaración pero dixen declaracións que fixeron dirigentes do PSOE, non falei de ninguna declaración do PP. Levamos o día moi ben. Pero cito que as miñas referencias que dixeron isto foron persoas do PSOE. A ver, Xavier. Xa entendo que ao Partido Popular isto lle parece unha cousa sin importancia, porque como naide coñece, ni naide recorda o programa electoral do Partido Popular, porque además o propio Partido Popular non respeta para nada, nin ten para vosotros importancia ninguna o que escribides. Eso era un novoso, Tierno Galván era o que decía que os programas estaban para non cumplirse, un socialista. Vaiche Montiel Galván. Estou falando de Rajoy nesta legislatura, que xa por non falar do tema económico e todo o que ten que ver coa crisis, que fixestes exactamente o contrario do que dixestes en campaña electoral, pero pregunto eu, estaba no programa electoral do Partido Popular a reforma da lei do aborto, por exemplo? Estaba sacarlle as becas Erasmus aos estudiantes? Estaban esos temas no programa electoral? Non estaban. Por tanto, a vosotros non vos importa nada. O goberno do PSOE en Bruselas o agujero de 30.000 millóns de euros. Estaba o buraco de 30.000 millóns de euros. Nerviosa que non pasa nada. Me poñen nerviosa. Xavier, con brevidade, logo Alba. Xa sei que a vosotros non vos importa iso porque non lle facedes nin caso. E, por suposto, eu nunca soupen que é o que opina a militancia do PP sobre nada, porque non ten voz. O sea, non hai ningún congreso, reunión, donde a militancia do partido vote. Escoita, só sei que o primeiro que fixo un proceso de primaria foi Feijóo en Galicia, que foi elegido nun proceso democrático no que participaron todos os afiliados do partido. Queda dito. Foi o primeiro. Que remata Xavier Carro. Empezou con isto, non o legazo de Pachi. Vamos a ver. Contestalle xa, Alba, que senón non hai tempo. Eu creo que o papel de Rubalcaba pois é un papel parecido ao que correspondeu facer a Pachi en Galicia pois nos últimos meses, non? E eu recordo debates en esta mesma mesa onde se preguntaba, e Pachi que? Vai ir, non vai ir? Vai se presentar, non se vai presentar? E as primarias non irá, tal. Bueno, pois Pachi ao final tomou a decisión que máis conveu ao partido. O partido en Galicia fixo unhas primarias que saliron estupendamente ben, onde a militancia participou directamente e o actual secretario xeral pois sale co apoio do 70 e pico % da militancia. Bueno, pois a nivel do Estado haberá un proceso similar. Eu creo que incluso máis interesante porque cando chega o momento de facer as primarias para a elección do candidato a presidente do goberno, estamos falando dunhas primarias abertas, por tanto, nas que poderán votar todos os cidadáns que queiran, como pasou en Italia ou en Francia, e me parece que é un paso cualitativo moi importante na participación política dos cidadáns, non? E o último, en canto ao que falaba Alba dos peaxes e tal, eu estou de acordo. Estou de acordo, non te sorprendas. Non, estou de acordo. Creo que efectivamente é verdade, o sea, e además creo que esa é unha das grandezas do Partido Socialista. Gobernamos, fomos o partido que máis anos gobernou en España durante a democracia e durante todos os anos de goberno metemos a pata moitas veces. E fixemos cousas que non debíamos de haber feito, non? Entre elas, seguramente, pois, os últimos recortes de Zapatero, que quizás o que tuvera que haber feito foi haber convocado eleccións aquel día 10 de maio en vez de aplicar os recortes dos que efectivamente non estaban no programa electoral. Creo que ese é un error que cometemos e desde logo, o peaxe pagámoslo clarísimamente. Pagámoslo co peor resultado electoral que tuvemos en toda a época democrática, non? Pero creo que o Partido Socialista ten a capacidade de aprender dos seus erros e darse conta de que foron decisións mal tomadas e que hai que enmendar. E me parece que a conferencia política, nese sentido, fai un esforzo por enmendar justamente, se miras o documento que está, o descargable que está no País e en outros medios de comunicación, o documento da conferencia, todos e cada un dos elementos que aparecen como principales son todos e cada un dos elementos que foron máis criticados como errores do último goberno por non habelos abordado. E a min, personalmente, e remato cando acabe, non me parece... Xa! A mí non me parece que o concordato sea unha cuestión menor, ao contrario, me parece que é unha cuestión moi importante,
de feito non hai máis que ler o ABC e a Razón o día seguinte, que estaban escandalizados. Pois eu non atopo con ninguna persoa pola rúa que este preocupada polo concordato, pois eu atópome con moitas persoas, pero non coñezo a ninguén preocupado polo concordato. Con moitas persoas que queren que a Iglesia pague impuestos como todo o mundo e que o Estado non se gaste unha millonada de pasta en pagar salarios dos... Mira que se che arrima Alba Nogueira, con malas intencións. Con malas intencións. A ver, Alba, rápidamente. Efectivamente, imos ver. Eu non desprezo iso. De feito, quen pediu que a Igrexa cotice foi o BNG. Fixo hai 2 anos unhas iniciativas no Congreso, fixoas aquí no Concello de Santiago, solicitando que pagara, sobre todo, hai máis incluso, nos edificios que son para as actividades de lucro económico, o hostal que ten o seminario e que lle fai competencia e que non paga o IVA, etc. Bueno, eso é tal. Pero como comprenderás, para... Además, hai que aproveitar con este Papa. Sí, efectivamente. O mellor nos convertimos. Temos outra ocasión. O mellor nos convertimos. Pero a cuestión é que eu creo que no centro dos problemas sociais neste momento ese absolutamente secundario. Os problemas en relación ca crise poden ser os dos recortes, o do copagamento, e todo iso... Espera, Xavier, ahora non rematei cando acabei. Agarda, Xavier Carro. Entón, a cuestión é que todos eses problemas dos recortes, nos que o millor o diagnóstico do Partido Socialista pudo non ser errado, teñen un orixe, e o orixe é o burato financeiro, e aí o PSOE está totalmente de acordo co PP nas solucións dadas. Bueno, si se pactaron incluso que se iba a decir nos cumios europeos, Rubalcaba e Rajoy se reunían antes dos cumios europeos para elaborar unha posición española hai 3 meses. Entonces, aí o PSOE eu creo que non ratificou o rumbo, e que González este no asiento dunha eléctrica, e o papel de Solbes e todo eso, o PSOE non se desprendeu dese pasado, e eu creo que lle vai costar bastante despenderse. González e Solbes segundos. Non vamos a poder rematar con eles cando acabes. Liquidalos políticamente, xa non sei, teñen o seu peso e o seu papel, e unha figura. Pero mentras determinen as políticas do PSOE, quen lle queira facer caso facerallo, quen non lle queira facer non lle facerá. Desde logo, a nova dirección do partido que se fundamente nas resolucións desta conferencia non ten por que facerles caso. A ver, Ana Peón, rapidamente. Eu quero falar un Xavier minuto. Carro, que non teño tempo. O tema do concordato. Non, teño tempo. Espera, o tema do concordato non é solo suficiente protagonismo. Non é solo o tema de pagar os impostos á Iglesia. Ten que ver tamén co tema da educación, que é moi importante, e coa presencia da religión, coa existencia ou non dunha escola laica. Non, por tanto, é un tema que trascende moito máis aló. Fálase de apuntamento feito. Como mesmo concordato, o PSOE pudo adotar outras decisións, e co mesmo concordato a religión pode non ser computable, non darse en horario escolar, co mesmo concordato. Case teño que despedir, Ana Peón, rapidamente. Moi brevemente, o PSOE ten un problema moi grave de credibilidade, que digo unha cousa despois, cando goberna fai o contrario. O goberno fai o contrario. Mira, vou aconsellar a lectura dun libro de socialista. Vou aconsellar que se lea o libro de Pedro Solbes. Había un resumen moi interesante esta semana de como lle explicou a Zapatero que o plan é unha serie de iniciativas iban a traer o burato na economía española que houbo. E Solbes, desesperado, decíalle, hai crisis, non tomes estas medidas. E Zapatero non fixo nin caso. Entón é moi interesante para saber como se chegou ao burato, porque cando se fala das actuacións estos libros autoxustificativos a posteriori, cando se fala das decisións que ten que tomar o partido, cando falamos das decisións que tuvo que tomar o Partido Popular, cando ti chegas e te atopas con unha débeda, un burato como que deixou o Partido Socialista, pero que ademais non é que diga eu, é que lle podes preguntar a aquel cidadán pola rúa que todos dirán que a xestión de Zapatero foi nefasta e deixou a España na ruína. E agora, cando o PSOE propón unha serie... A Botín, a Aliarta, eso sí que están... Mira, eso non o podes decir. Hai pasta por todas partes. Non o podes decir, porque o PSOE que fixo foi indultar a banqueiros, o PSOE que fixo foi... Xavier, que non estás na túa quenda.
banqueiros. número de ricos multiplícase e a recaudación O PSOE de impostos baixa. O PSOE quitou Aumenta o o número de imposto de impostos. patrimonio, o PSOE quitou o imposto de patrimonio e o PSOE indultaba banqueiros. Bueno, e o Partido Popular, cando chegou, baixou os soldos dos Deixámolo aí, banqueiros. deixámolo Aunque aí. vos fastidia, e aunque vos fastidia recoñecelo. O Partido Popular só acaba de modificar unha norma para que os banqueiros que foron condenados podan seguir sendo banqueiros. Deixémolo aí, poderíamos falar tamén de Besteiro, non dá tempo, de Carlos Príncipe, outro dos protagonistas da xornada, non dá tempo, é unha mágoa, pero quero pedirvos unha valoración moi breve, brevísima, do que agardades da sentenza do Prestige que se vai facer pública mañá, 11 anos despois daquela catástrofe ambiental, 67.000 toneladas de fuel que se esparciron por as nosas costas que nos deron tantísimos desgustos. Que agardades desa sentenza? Hai 3 acusados, non podo lembrar o caso porque teño que pechar o programa. Xavier, ti no teu caso. Pois o que me dá máis mágoa é que os verdadeiros culpables daquela catástrofe non están sentados no banquillo. Alba. Ben, eu, afortunadamente, gracias á tenacidade nunca máis, un dos imputados era o director xeral da Marina Mercante daquela, e eu creo que unha boa parte dos ensinanzas que debíamos aprender do Prestige, que foi a falta de medidas de prevención, a falta dun mando que tuvera mando en plaza e que adotara medidas asesorados polos técnicos, e a privatización da xestión do salvamento, que tuvo efectos determinantes en momentos decisivos, pois ese director xeral da Marina Mercante tuvo responsabilidade no seu momento. Foi nunca máis que nos sentou no banquillo, e eu creo que é fundamental que haxa unha sentencia que determine responsabilidades penais, pero que teñen que ver cas políticas, para que non volva a suceder algo como que sucedeu, porque non eran hilillos de plastilina. A ver, Ana. Eu, non sei como será a sentencia, pero que teño moi claro que o responsable de que o Prestige estivese como estivese e que unha chatarra flotante como era o Prestige estivese na mar era o armador e o capitán do barco, o propietario do barco. O máximo responsable será o capitán do barco e o propietario do barco. Se hai un barco que non está en condicións de viaxar e transportar, non o podes ter na mar. O sea, que o primeiro responsable é o que puxo esa chatarra flotante cheo de basura, que era un chapapote, residuo de petróleo contaminante, o que o puxo a navegar, e ademais tendo en conta que ese o último destino do barco, porque xa iba ao desguace. Veremos que pasa. Os responsables son os que fixeron eso. Veremos que pasa, que di a sentenza. É moi brevemente. Teño que despedir. Para min foi un gravísimo exemplo de manipulación política, porque a estas alturas podemos ver, decían, Galicia non vai recuperar nunca máis. Nunca máis. Pois ahora vemos como están as costas galegas, non houbo ningún morto. Este mismo verán, na praia do Ximprón en Lira, saquei unha bola así de chapapote a 10 centímetros de... E as 2 meses da catástrofe, os afectados xa estaban cobrando axudas, o que non soe pasar neste tipo de casos, e foi a eficacia de Enrique López Veiga o que afrontou os problemas, pero evidentemente, en primer lugar están as persoas, para min, en primer lugar están as persoas, e os afectados recibiron os 2 meses e xa estaban cobrando axudas. Neste momento, a costa está limpia, e os responsables son o capitán, independentemente do que poda determinar a armadora. A ver, por responderlle moi brevemente, porque teño que pechar, estou xa fora de tempo, o fío do que decía Ana, algunha cousa que queira desengadir. Sí, no, breve. Eu que fui o máis breve neste asunto, decir que os verdadeiros responsables non están sentados ali, porque todo o que dices é certo, Ana, que o barco era un desastre, todo iso é verdad. Ora, o que é verdad é que un barco nunhas condicións desastrosas tuvo un accidente na nosa costa. Non podía estar navegando un barco nesas condicións. Vale. Tuvo un accidente nas nosas costas. E as autoridades españolas naquele momento fixeron todo ao revés para que o barco fora repartindo o petróleo hasta a costa de Portugal. En vez de facer o que tiñan que haber feito, que era resolver o problema, metelo nun sitio e... Que fácil, en Coruña, donde Paco Vázquez había dito, nin de coña. A ver, Alba, en 10 segundos, que pecho. A xestión foi un desastre. E desgraciadamente non están sentados no banquillo, nin Álvarez Cascos, nin Aznar. E tiñan que estar. Nin Rajoy, nin Fernández de Mesa, que hoxe é presidente do goberno, e Fernández de Mesa, director da Guardia Civil. Eu creo que
traballador e o capital son os máximos responsables. Bueno. E tamén creo que as autoridades europeas e os intereses de gregos e ingleses en este tipo de temas influíron nas condicións de seguridade na que se permitía navegar eses barcos. Veremos que pasa. Da plataforma nunca máis, iso foi o que foi Veremos determinante. que pasa, que di esa sentenza. Deixádeme despedir e logo seguimos debatindo aquí. Bueno, mañá falaremos desa sentenza e de outras cuestións das que deixe o día. Hoxe deixámolo, como sempre, estando aquí Alba, Ana e Xavier, como sempre, debate moi animado, grazas aos tres unha vez máis por un faladoiro realmente moi interesante. Grazas a todos por seguirnos un día máis, mañá máis, pero non mellor, como hoxe, pois ben como sempre, a hora de sempre para analizar como queremos facer sempre as noticias que deixa o día.